O Pleno de Boiro aprobou o uso de máis de 1,2 millóns de euros do remanente municipal para financiar obras e proxectos no municipio. A proposta saiu adiante con 15 votos a favor, pero coa negativa do BNG. O Pleno Municipal de Boiro deu luz verde á modificación de crédito para destinar máis de 1,2 millóns de euros do remanente municipal a diferentes actuacións previstas para os próximos meses. A maior parte do investimento irá destinada á renovación de pavimentos en varias rúas do núcleo urbano, con actuacións previstas na Avenida da Constitución e en distintos tramos de Norvento Pijuán, Estatuto de Galicia ou Dereitos Humanos. Ademais de englobar tamén melloras en diversas parroquias, entre os proxectos destacados figura a creación dunha aula gastronómica na Praza de Abastos de Boiro. Un conxunto de actuacións que, segundo o goberno local, resultan de suma importancia para a veciñanza. Entón hai que aproveitar, entendemos que hai que aproveitar este tipo de oportunidades e así o queremos facer. Estos son os proxectos que traemos a financiar con remanente de tesorería, que son os cartos que quedaron libres do uso que se fixo do orzamento no ano 25 e vamos a seguir traendo modificacións de crédito e suplementos de crédito para intentar facer uso de todo o que sexa posible e con eso intentar mellorar a calidade de vida dos nosos veciños, que para eso estamos aquí. A proposta foi aprobada con 15 votos favorables e 2 votos en contra do BNG. Dende a oposición, tanto o Partido Popular como o Boiro Novo apoiaron a modificación, aínda que criticaron a maneira na que o Executivo levou a cabo o proceso. Mire, isto non é maior liberdade, como din vostedes, nin é maior flexibilidade, se se fan as cousas ben. É simplemente, pois, como xa lle ten dito aquí moitas veces en este pleno, gobernar a salto de mata e, bueno, intentar a última hora, pois, arranxar o que non se fixo en todo o que levamos de legislatura. Aínda así, igual que cando o seu compañeiro trouxo aquí o plan de obras o plan de servicios polo tema de tal, eu dixenlle, a pesar de que a mellor non estou de acordo en algunhas cousas, gústame votar obras e non me gusta votar en contra de obras. Se me traen obras, eu nas vou votar en contra. Aínda que, a mellor, en algunha cousa puntual poida ou non poida estar de acordo, se na súa maioría son cousas de sentido común, non me gusta votalas en contra, e máis prefiro votalas a favor. Pola súa banda, o BNG xustificou o seu voto en contra asegurando que se trata dunha maniobra política electoralista e afirmaron que non serán cómplices respecto a esta maneira de actuar. Isto é a estrategia que teñen e o que nos fai pensar é que o seu plan é que, claro, porque os cartos de remanente dixuste fai un pouco, quedan libres porque quedan sin executar. Claro, porque lle convén mellor que facer eses pavimentos e esas obras este ano porque está máis próximo ás eleccións. Esas son as súas maniobras e nós non imos a ser cómplices destas maniobras electoralistas. No pleno tamén saíron adiante por unanimidade o resto de puntos da orde do día, entre eles a solicitude de subvencións para actuacións no Pazo de Goiáns e no campo municipal de Vistalegre, ademais da bonificación do ICIO para un proxecto de vivendas inclusivas e servizos de apoio á vida en comunidade.